A Xunta abrirá a primeira unidade de atención post-témpera en Vigo. Será no edificio A Gota de Leite, un lugar emblemático da cidade que se converterá nun centro de atención integral ás familias. A Xunta destinará 2 millóns de euros ao edificio A Gota de Leite en Vigo para a ampliación da escola infantil e a creación da primeira unidade de atención post-témpera pública en Galicia. Unha intervención coa que se pretende manter a esencia do inmoble e modernizalo ao mesmo tempo. Un edificio que para a Rueda é dos máis emblemáticos da cidade e un dos símbolos de Vigo. Este edificio emblemático, senlleiro, como se di, un símbolo da cidade de Vigo, dos servicios que se daba. Aquí empezou efectivamente A Gota de Leite, ese nome, decía Tania, a directora da escola infantil, que é tan evocativo, tan gráfico, do que aquí se facía inicialmente, non podía perder a súa conexión con todo o que é o entorno familiar e con todo o que son os nenos e as nenas. Aquí está a escola infantil pública máis grande de Vigo, como me recordaba a súa directora. Por lo tanto, si podemos, o que temos que facer é ampliála, que é o que imos facer. O xefe do Executivo Autonómico reivindicou a importancia de apostar pola atención familiar e subliñou o compromiso da Administración co fortalecemento desta área, incluindo a ampliación da rede dos centros de atención familiar no noso territorio. As novas instalacións da escola infantil permitirán sumar 30 novas prazas ata chegar ás 132, mentres que as futuras unidades de atención témpera para nenos de 0 a 6 anos e postémpera para estender os servizos e tratamentos de psicólogos, logopedas, pedagogos ou fisioterapeutas prevén atender a 1.650 menores da área de Vigo durante o ano. Cousas que estamos facendo noutras cidades con normalidade, espero que aquí sexamos capaces de facelas. As que dependen de nós exclusivamente, ímolas facer todas. As que dependen doutras administracións, especialmente algún en concreto, necesitaremos colaboración e estar por a labor. Pero eu espero que isto final poida ser posible.